Ahora sí, boas tardes a todos e a todas. Vamos comezar a sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao mes de novembro. O primeiro punto da orden do día, na súa parte resolutiva, é a aprobación inicial se procede do regulamento de funcionamento do Servicio de Atención Temperá do Consello de Rianxo. Como comentaba antes, a compañeira conselleira de Política Social incorporarase nuns minutos, por tanto, farei eu a defensa do punto, ainda que lle correspondería á súa área defendelo, dado que tamén foi quen procedeu coa súa elaboración. Non? De conformidade co decreto 183/2013 do 5 de decembro, considérase atención temperá o conxunto de intervencións dirixidas á poboación infantil de 0 a 6 anos, á súa familia e ao seu contorno, e que ten como obxectivo dar resposta o antes posible ás necesidades transitorias ou permanentes que presentan os nenos e nenas con trastornos do desenvolvemento ou en risco de padecelos, para facilitar o desenvolvemento da súa autonomía persoal e a inclusión social. Por outro lado, e de acordo coa norma mencionada, considéranse trastornos do desenvolvemento aquelas situacións en que, como consecuencia dunha alteración das estruturas ou funcións corporais, restriccións na participación social ou calquera outro factor contextual, se produce un atraso ou desviación significativo no desenvolvemento das capacidades, adquisicións e recursos persoais típicos para a idade de referencia. Pois ben, a principios de xullo do ano 2024, a Consellería de Política Social e Igualdade publicou no Diario Oficial de Galicia a orde pola que se establecían as bases reguladoras para a concesión de subvencións a entidades locais da Comunidade Autónoma de Galicia para a prestación de servicios no marco da Rede Galega de Atención Temperá nos anos 2024 a 2026. Dende a Consellería de Política Social do Consello de Rianxo apostouse de maneira decidida por concorrer a esta convocatoria coa finalidade de implantar unha unidade no noso municipio. O 28 de outubro deste mesmo ano publicouse no Diario Oficial de Galicia a resolución pola cal se informaba da concesión ao Consello de Rianxo dunha subvención por importe de algo máis de 290.000 euros para a posta en funcionamento dunha unidade de atención temperá no noso municipio. Como corresponde, hoxe traemos ao Pleno unha proposta de regulamento do servizo coa finalidade de dotalo dunhas normas de funcionamento co obxectivo de articular a relación entre o Consello de Rianxo e as persoas profesionais encargadas de leválo a cabo. A proposta de regulamento consta de 14 artículos, nos cales, ademais de recollerse o obxecto e principais características do servizo, así como a súa metodoloxía, se recollen tamén os medios materiais e persoais cos que deberá contar, as normas xerais de acceso e funcionamento, os dereitos e deberes das persoas usuarias, o protocolo de derivación e o protocolo de incidencias, así como o baremo que determinará a constitución dunha listaxe da garda en caso de que a demanda sexa superior ás persoas usuarias ou que o servizo pode atender nun momento determinado. Coa posta en funcionamento deste servizo, damos un importante paso en materia de política social, achegando á veciñanza de Rianxo un recurso fundamental que ata o de agora tiña que buscar noutras localidades máis ou menos próximas, á vez que poñemos a semente dun servizo chamado a consolidarse co tempo, abrimos unha liña de traballo fundamental en relación á divulgación de coñecementos e actitudes que favorezan a inclusión e a vida diaria das persoas usuarias do servizo. Como saben, en caso de prosperar a aprobación inicial deste regulamento, someterase á exposición pública durante 30 días hábiles para a presentación de reclamacións e alegacións, de ser o caso. De haber alegación, resolveránse nunha nova sesión plenaria e, en caso contrario, entenderase aprobado definitivamente o regulamento, o cal tamén foi informado pola Comisión Informativa Preceptiva e foi sometido tamén puxos en coñecemento público a proposta de redacción do regulamento, a cal non foi achegado ningún tipo de aportación. Abrimos xa o turno de intervencións. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Moi boa tarde e moitas gracias. Respecto a este punto, o regulamento da atención temperá, nós, dende o grupo do BNG, entendemos que a atención temperá é un dereito das nenas e dos nenos, que está previsto na legislación tanto autonómica, no Estatuto de Autonomía, na Lei 4/1993, que regula este servizo de atención temperá,
na Lei 8/2008 de Saúde de Galiza, na Lei 13/2008 de Servizos Sociais de Galiza, no Decreto 229/2011 de Atención á Diversidade no ámbito educativo da Comunidade Autónoma de Galiza, a nivel estatal, na LOMLOE, que regula o sistema educativo do Estado español, a nivel europeo, no Libro Blanco da Atención Temperá e o informe da Axencia Europea para o Desenvolvemento da Educación Especial. E por atención temperá entendemos, como xa dixo o alcalde, o conxunto de intervencións dirixidas á poboación infantil de 0 a 6 anos, á súa familia, ao seu entorno, e que ten por obxectivo dar resposta o antes posible ás necesidades transitorias ou ben permanentes que presenten os nenos e as nenas con trastornos no desenvolvemento ou que teñan o risco de padeselos, para facilitar o seu desenvolvemento, para facilitar o desenvolvemento da súa autonomía persoal e a súa inclusión na sociedade. O decreto 183/2013 mencionado establece que os principios reitores serán a universalidade, a igualdade, a responsabilidade pública, a descentralización, a prevención e a participación das familias. Como principio de actuación prevé a coordinación do sistema sanitario, o educativo e o dos servizos sociais. Polo mesmo, dende o BNG non nos cabe dúbida de que estamos a falar dun dereito básico e fundamental dos nenos e nenas e das familias. E tal e como prevé o propio decreto, este dereito debe ser atendido dende as administracións públicas, dotando aos servizos tanto educativos, sanitarios e aos servizos sociais dos recursos materiais e humanos para a súa correcta avaliación, apoio e intervención. Non nos cabe dúbida de que, ademais, é unha necesidade sentida por todas as persoas e familias dentro da progresiva conscienciación dos dereitos de todas as persoas, independentemente das súas condicións persoais. Dende esta posición, este grupo municipal ten moi claro que estamos a falar dunha necesidade e duns servizos fundamentais. Agora ben, o primeiro paso que debe dar a Administración é dotar de recursos suficientes ás institucións educativas, sanitarias e de servizos sociais. Isto debe ser o primeiro paso necesario se realmente queremos falar de atención temperá e cal é a situación en Rianxo. A Galiña Azul, a escola infantil, non ten prazas suficientes para atender as demandas de escolarización e, por suposto, non ten servizos de avaliación para atender a diversidade. Recentemente, o pobo de Rianxo mobilizouse polo recorte de recursos de atención á diversidade no Colexio de Taragoña, no Brea Segade. No resto dos centros, os servizos tanto de diagnóstico como de atención son insuficientes e compartidos entre varios centros. O centro de saúde ten unha única pediatra, insuficiente para atender adecuadamente á totalidade da poboación infantil do concello. A Xunta foi recortando servizos especializados en equipos específicos de orientación educativa e servizos específicos hospitalarios, logopedia, fisioterapia. Como exemplo, nun dos centros de educación especial máis próximos a este concello, que é o CE de Vilagarcía, recortouse recentemente nos servizos de enfermería. Como dicimos, o BNG temos claro que as administracións teñen a obriga de atender os dereitos e necesidades de todos os nenos e nenas. Agora ben, non concordamos con como se está a facer. A administración da Xunta fai deixadez das súas obrigas en relación coa atención á diversidade nos ámbitos educativo, sanitario e de servizos sociais, e propón unha solución que o que busca únicamente é a privatización dun servizo básico e fundamental. Para atender adecuadamente á diversidade non concordamos con que esta solución que supón a privatización dun servizo que debe ser atendido dende o ámbito do público, dos centros educativos, dos sanitarios e servizos sociais especializados. Polo tanto, a nosa posición é clara. A atención á diversidade debe partir de dotar suficientemente a estas áreas, a educativa, a sanitaria e a atención social, e crear servizos específicos de atención temperá de carácter público. Por todo isto entendemos que estamos a falar de algo fundamental.
e dende o noso sentido da responsabilidade este grupo non vai a apoiar a solución proposta, porque non atende ás necesidades reais en atención á diversidade e, en fin, é unha proposta de privatización de servizos. Ademais, lamentamos que dende o Goberno municipal non se buscaran fórmulas que se vehiculizaran dende a administración pública. Por outra parte, entendemos que tamén se debe atender ao requerimento do informe de Secretaría a respecto da necesidade dos informes preceptivos vinculados á adopción por parte do Concello de competencias novas. En conclusión, dende este grupo pensamos que este é un servizo moi necesario, pero non compartimos nin o procedimento nin a forma para poñelo en marcha. Como para solicitar a subvención e poñer en marcha o servicio non tivemos ocasión de dar a nosa opinión e de votar a favor, en contra ou dar unha opinión ao respecto. E como entendemos que non podemos estar de acordo con este servizo, tampouco podemos estar de acordo co regulamento proposto para regular este servizo. Polo tanto, vamos a absternos. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Boas noites a todos. Dende o grupo do Partido Popular de Rianxo vamos a apoiar este regulamento. O servicio de atención temperá é un servicio que neste concello non se daba e gracias á Xunta de Galicia destina unha partida de cartos co cal se vai a poder facer esta implantación. O primeiro paso é a aprobación deste regulamento. Vendo o informe de Secretaría no que pon aquí dous reparos, pero que considero que van a ser subsanables. Un reparo que é o informe de inasistencia de duplicidade de servicio, que non se dá o caso neste xuntamento. E outro que faltaría un informe de sustentabilidade financiera pola Consellería de Facenda, que supoño que se pediría e que supoño que se dará o visto bo para que saia adiante. Con isto alegrámonos de que este servicio se implante aquí no Concello. Esperemos que en próximas convocatorias se siga dando este servicio. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o Partido Socialista. Ola, boas tardes a todos e todos, a xente que nos ve tamén desde as súas casas. Dende este grupo municipal queremos destacar o importante e o acertado deste grupo de goberno pola decisión de acollerse á subvención que nos proporciona poder ter este servicio no noso municipio. Non obstante, temos que lamentar, como xa expuxamos na comisión informativa, o noso pesar por non ter abordado previamente cos demais grupos este tema e poder participar na súa implantación. Moitos e moitas poden pensar en que igual é un tema de notoriedade, pero nada máis lonxe da realidade. Precisamente iso, de realidades vai a cousa. Miren, permítanme que neste punto faga unha pequena reflexión. Aquí é ben certo que estamos por política e que os temas que tratamos os discutimos por diferentes pensamentos derivados dos nosos diferentes posicionamentos políticos. Pero hai cuestións que trascenden da política. Este servicio e todo o que ele implica, creemos que é un deles. Toda a vontade de aportar, de suxerir, de expoñer relativo a este servicio para que sexa máis completo e que responda ás verdadeiras realidades tanto dos e das usuarias e usuarios como das súas familias daqui, de Rianxo, tiña que ser benvido. Por iso creo que en cuestións como esta é indispensable contar os uns cos outros, deixar atrás a política e posibles desavenencias e poñer empeño en sumar e poñer en valor as experiencias e coñecementos que poidan aportar os que nos miramos de frente. Asegúrolles que as familias que dependen deste servicio non lo van a agradecer. Elas non están mirando as siglas, nin os nosos colores políticos.
Están esperando que sexamos, quen sexamos, velemos por elas e lle axudemos no que poidamos a poder facer o entorno dos seus fillos e das súas fillas o lugar máis comprensivo e seguro. E iso comeza aquí, na Casa do Pobo, de onde parten e teñen que partir estas iniciativas. Pídolles que reflexionemos sobre isto, pois nos vai a garantir non só en esta cuestión, senón en outras moitas, facilitar que os veciños se sintan plenamente representados. Dito isto, volvemos a recalcar que nos parece un servicio plenamente acertado e necesario. O que queremos facer é o que nos toca, unha análise constructiva, e destacar, xa que non poidamos facelo antes, os puntos críticos e desavenencias neste regulamento. Detectamos moitas carencias que vemos excesivamente xenérico, excesivamente xenérico e non concreta moito con respecto ao tipo de servicios que se van a facer especificamente aquí, a ausencia de entrega de informes iniciais ás familias e a ausencia dun traballo interdisciplinar con outras entidades ou empresas que poderían enriquecer este servicio mediante sinerxias positivas. Expresamos tamén aspectos a mellorar na ubicación do mesmo, como xa falamos na comisión, necesita de actuacións necesarias para garantir necesidades de accesibilidade, pequenos escalóns que hai que salvar, que igual para nós sexan casi imperceptibles, pero para os usuarios e usuarias poden ser moito, así como tamén a carencia de baños adaptados, entre outras cousas. Pero cabe destacar que o que realmente nos preocupa e nos marca inquedanzas serias é un aspecto crucial no papel municipal deste servicio, que é a capacidade que ten agora mesmo e vai a ter o departamento responsable do control, da coordinación e seguimento deste programa, que é o Departamento de Servicios Sociais. Como tamén dan conta vostedes mesmos, este departamento está moi mermado e a posta en marcha deste servicio e todo o que vai supoñer no futuro, non moi lonxano, vai a ser unha sobrecarga. Xa o servicio do SAF supón aproximadamente un 50% do traballo para este departamento, o que hai que sumarlle recentemente vivenda dos mestres, axudas técnicas e agora atención temperá. Por estes motivos, desde o PSOE de Rianxo decidimos absternos nesta votación para o regulamento. Con esta postura queremos permitir a súa viabilidade, pero tamén deixar clara a nosa desconformidade de todo exposto. E que pensamos que as familias se merecen unhas garantías para que este servicio atenda as necesidades reais das familias do noso concello. Vamos a facer un seguimento moi polo miúdo deste servicio, coa simple pretensión de intentar axudar a melloralo. Por iso, este grupo municipal solicita que se inclúa como emenda a este regulamento un punto donde de forma bimensual se convoca unha comisión de seguimento do servicio para que os grupos municipais sexan informados do avance do mesmo, sirva para canalizar propostas das familias e poder solucionar a situación do mesmo, así como valorar necesidades de servicio, etc. Sin máis, moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Simplemente indicarles que agora abre o período de exposición pública de 30 días e agora nese momento no que se teñen que presentar as enmendas, non neste momento. Durante os próximos 30 días poden formular as enmendas que consideren, poidáronos formular tamén na comisión e poidáronse ter incluído naquel momento. Xa comentamos aquí na propia comisión informativa do pasado luns, incorporáronse enmendas ao regulamento. Se xa estuveran formulado naquel momento, tamén se podría ter formulado esta enmenda. Nese momento estaban en valoración, en todo caso, insisto, ten 30 días por diante, ainda que ademais a enmenda que propoñen unha comisión de seguimento bimensual, se me permiten dicirlo desta maneira, carece de sentido en tanto que no propio regulamento se recolle a necesidade de redacción mensual, non bimensual, senón mensual, dun informe de seguimento de altas, baixas, incidencias e calquer outro tipo de circunstancia que afecte ao servicio e que está, por suposto, a disposición de todos os grupos cando así o soliciten. Por tanto, de facto, xa está incorporado o que se solicita no regulamento, esa capacidade de seguimento por parte dos servicios técnicos con redacción, insisto, non bimensual, senón mensual, dun informe de seguimento do servicio que está a disposición súa como calquer outra documentación que afecta aos servicios municipais, non?
Pasamos a votar o texto do regulamento. Votos a favor. Grupo do Goberno, Partido Popular. Abstencións, Partido Socialista e BNG, polo que quedaría inicialmente aprobado o texto. Pasamos ahora á parte de control da sesión plenaria. En primer lugar, dase conta das resolucións da Alcaldía compredidas entre os números 888 e 1005, ambos os dous incluídos, e dase conta tamén das actas da Xunta de Goberno celebradas no pasado mes de outubro, son as actas números 18 e 19. A continuación, pasamos ao punto terceiro, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG para solicitar da Xunta de Galicia a modificación do canon eólico e do Fondo de Compensación Ambiental. Ten a palabra o voceiro do grupo para expoñer a moción. Moi boas tardes a todos e a todas. Dende o BNG traemos esta moción para solicitar á Xunta de Galicia unha modificación do actual canon eólico e Fondo de Compensación Ambiental. Ante a inminente repotencialización en diferentes parques eólicos do noso país e que lle vai facer perder millóns de euros ás arcas públicas. O motivo non é outro que este imposto grava por número de aeroxeneradores e non pola potencia dos mesmos. Entón, con esta repotencialización, os parques contarán con un menor número de aeroxeneradores, pero sí moito máis grandes e potentes, non reducindo así o propio impacto nin a enerxía producida, pero sí pagando case 10 veces menos. Por outra parte, está o destino dos fondos. Logo de case 15 anos hai concellos que non son capaces de invertir a partida que lle corresponde polas propias limitacións que ten a dita norma. Polo dito, solicitamos a Xunta que o Pleno traslade á Xunta de Galicia o seguinte: a apertura dun proceso de modificación do actual canon eólico e do Fondo de Compensación Ambiental, a través dun proceso participativo onde os concellos teñan un especial protagonismo, que o novo canon eólico teña en conta a evolución tecnolóxica dos aeroxeneradores, fixando criterios que teñan en conta a densidade enerxética dos mesmos, que o reparto entre os concellos sexa proporcional á potencia de enerxía eólica instalada en cada municipio, que se modifique a finalidade dos investimentos que permite realizar o Fondo de Compensación Ambiental aos concellos, establecendo criterios de sostenibilidade ambiental e financeira. Moi ben, moitas grazas. Paso ahora a palabra... Sí, incorpórese, sí, para a Consellería de Política Social. Ten a palabra o Partido Popular para continuar co debate. Sí, moitas gracias. Con respecto a este punto da modificación do canon eólico, indicar que o canon eólico vaise a modificar. Hai que ter en conta unha serie de cousiñas que vou expoñer aquí. A Lei do 8 de 2009 do 22 de decembro de Galicia regula o aproveitamento eólico en Galicia e créase, por eso, o canon eólico e o Fondo de Compensación Ambiental. Creouse o canon eólico, cuxo feito impoñible está constituído pola xeración de afeccións e impactos visuais e ambientais adversos sobre o medio natural e sobre o territorio, como consecuencia da instalación en parques eólicos de aeroxeradores afectos á produción de enerxía eléctrica ou situadas no territorio da Comunidade Autónoma de Galicia. O canon eólico galego é unha prestación patrimonial de dereito público de natureza extrafiscal e real, que grava a xeración e afección de impactos visuais e ambientais adversos sobre o medio natural e sobre o territorio, como consecuencia da instalación de parques eólicos afectos á produción de enerxía eléctrica situados no territorio da comunidade. Isto é unha cuestión fundamental, porque isto é un gravamen medioambiental. Polo tanto, non é un tributo da produción de enerxía eléctrica na que se debe ter en conta a potencia de xeración dos aeroxeradores. Esta cuestión non é menor. De feito, o canon eólico foi ratificado na sentencia do Tribunal Superior do 20 de febreiro de 2018, na que se recolle que, existiendo unha relevante finalidade extrafiscal de naturaleza ambiental en súa ordenación, plasmada principalmente en la figura del Fondo de Compensación Medioambiental,
Esta sentenza do Tribunal Superior basease na sentenza do Tribunal de Xusticia da Unión Europea do 20 de setembro do 2017 sobre o canon eólico de Castela e León, na que o Tribunal afirmou claramente que o fomento das enerxías renovables era perfectamente compatible coa imposición de gravames a infraestructuras que producían ditas enerxías, pero descartando un imposto á produción de electricidade de orixen renovable. E máis, indicou de xeito expreso que non debe existir ningún vínculo entre o feito impoñible do canon coa produción efectiva de electricidade e aínda menos co consumo de electricidade producida por estes. Polo tanto, non deberá vincularse o canon eólico coa xeración de enerxía ou a potencia dos aeroxeradores. A configuración actual do canon eólico distribúe 3 tramos para determinar o tipo de gravame que permite acadar a cota tributaria. Isto é, un grupo en parques eólicos que dispoñen entre 1 e 3 aeroxeradores, eses pagarían 0 euros por unidade de aeroxerador. En parques eólicos que dispoñan entre 4 e 7, pagarían 2.300 euros por cada unidade. En parques eólicos que dispoñan entre 8 e 15, pagarían 4.100 euros por cada unidade. E en parques eólicos que dispoñan de máis de 15, pagarían 5.900 euros por unidade. Dado que os novos aeroxeradores son cada vez de maior tamaño, o que motiva que cada vez o número de xeradores sexa menor para unha mesma potencia, ao que hai que engadir as previsións de repotenciación dos parques eólicos antigos. O canon eólico xa vai ser modificado na Lei de Acompañamento aos Orzamentos do 2025. De feito, no proxecto da lei inicial inclúese a seguinte previsión: a disposición adicional cuarta, na que di a adaptación da normativa reguladora do canon eólico. O Consello da Xunta de Galicia presentará nun prazo de 6 meses dende a entrada en vigor desta lei un proxecto de lei ao Parlamento de Galicia de modificación da normativa reguladora do canon eólico, no que se teña en conta as consecuencias das actuacións de repotenciación previstas nesta lei, atendendo á reducción do número de aeroxeradores, en especial ás afeccións visuais derivadas da súa altura. Todo isto co obxectivo de contribuir e preservar o medio ambiente e de velar polo mantemento das necesarias actuacións de compensación e reequilibrio ambiental e territorial ás que están afectados os ingresos xerados por este canon. No obstante, no trámite de emendas, o Grupo Parlamentario Popular presentou unha proposta para esa nova configuración do canon eólico. Así, co obxectivo de adecuar o canon á realidade tecnolóxica e da configuración actual dos parques, propúxose como emenda a modificación do mesmo xeito que a base impoñible pasa a ser a suma total da altura dos aeroxeradores dos parques, xa que esta é a característica que máis afecta no impacto visual e ambiental. Sobre dita base impoñible, propónse a seguinte cuota, 75 euros por metro de aeroxerador. Con esta previsión, o cano responde aos impactos paisaxísticos dun xeito moito máis xusto. Por outra parte, en canto á xestión do Fondo de Compensación Ambiental, esta realízase fundamentalmente desde as Consellerías de Facenda e desde a Consellería de Presidencia, Xusticia e Deportes. Mediante a orde que regula cada ano, esta revirte no territorio galego, principalmente nos concellos en cuxos términos municipais se atopen dentro da liña poligonal dun parque eólico ou estean afectados polas instalacións de evacuación. Trátase, pois, dunha compensación polas cargas que estes parques producen no entorno. Esta compensación concrétase en actuacións de conservación, reposición e restauración do medio ambiente, así como actuacións de compensación e reequilibrio ambiental. Con carácter xeral, distribúese entre líneas de axudas de concorrencia non competitiva para aqueles concellos cuyo territorio municipal estea dentro do poligonal e de limitación dun parque eólico, líneas de axudas de naturaleza competitiva destinada ao resto dos concellos de Galicia, e tamén financiamento e actuacións realizadas pola Xunta de Galicia de xeito directo entre
E entre estas actuacións destacan traballos orientados á mellora da masa forestal e a prevención contra incendios, traballos orientados á recuperación, restauración, adecuación e limpieza dos puntos de vertido incontrolado, e traballos tamén orientados ao financiamento e elaboración de estudios e proxectos en materia de servicios relacionados co patrimonio natural. Por estes motivos, tal como está redactado os puntos que se presentan, non poderíamos aprobar esta moción. Traemos unha serie de puntos equivalentes, por motivos por que non puden adiantarlos para a valoración, eu leollos. O texto alternativo sería solicitar á Xunta de Galicia, o primeiro punto é a modificación do actual canon eólico para que o Fondo de Compensación Ambiental siga a ser un mecanismo de referencia que permita xerar beneficios nos concellos da nosa comunidade. Outro segundo punto, que o novo canon eólico teña en conta a evolución tecnolóxica dos aeroxeradores e grave o impacto paisaxístico que poida xerar os modelos máis novos. Terceiro punto, que o reparto entre os concellos siga a facerse dun xeito racional e que permita un claro beneficio, especialmente para os concellos con aeroxeradores e infraestructuras de vocación no seu territorio. E o último punto sería que os investimentos que permite realizar o Fondo de Compensación Ambiental sigan a ser gastos cun claro obxectivo ambiental, sen prexuízo de que sexan gastos de persoal da entidade local, destinado nos servicios municipais dedicados á protección do ambiente e do espacio natural, gastos correntes en bens e servicios, en especial en obras de mantementos ou servicios ou investimentos na materia. Esas serían as propostas que van encaminhadas co que o grupo do BNG comenta e que encauzarían a legalidade vigente. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Pregúntolle xa se incluyen para que os outros grupos de ser o caso se pronuncien sobre unha proposta definitiva. Non, en principio non estaríamos de acordo. Moi ben, moitas gracias. Seguimos co turno. Ten a palabra o Partido Socialista. Gracias. Desde o PSOE de Rianxo queremos manifestar a nosa postura respecto ao Fondo de Compensación Ambiental e ao canon eólico, dos instrumentos clave para garantir o retorno económico e social nos territorios que sofren o impacto ambiental derivado de instalacións enerxéticas. Sobre o Fondo de Compensación Ambiental, consideramos imprescindible que sexa xestionado con criterios de equidade territorial, priorizando aqueles municipios que soportan un maior impacto ambiental. Sería positivo dispoñer de maior transparencia na asignación de recursos, asegurando que se destinan a proxectos sostibles e acordes ás necesidades da veciñanza. Reforzo na dotación orzamentaria cunha revisión periódica das cantidades asignadas para garantir que os fondos cumpran o seu obxectivo de compensación. Impulso de iniciativas locais como a restauración ambiental e a promoción de enerxías renovables para devolver á comunidade o equilibrio ambiental e mellorar a súa calidade de vida. Sobre o canon eólico, entendemos que debe garantir que os ingresos xerados polos parques eólicos revertan directamente nos municipios afectados. Desde o PSOE de Rianxo consideramos necesario un sistema de repartición máis xusta que teña en conta non só a superficie afectada, senón tamén o impacto visual, acústico nos ecosistemas locais. Investimentos prioritarios en infraestructuras municipais, especialmente en servicios básicos para a cidadanía, para que a cidadanía perciba os beneficios económicos das instalacións eólicas na súa contorna. Apoio a comunidades enerxéticas locais, promovendo a participación activa da cidadanía en proxectos renovables que permitan unha transición enerxética xusta. Así mesmo, instamos á Xunta de Galicia a establecer mecanismos de diálogo cos municipios afectados para acordar criterios e definir liñas de actuación que respondan ás verdadeiras necesidades das localidades. Desde o PSOE de Rianxo seguiremos traballando para que estes fondos contribuyan ao desenvolvemento sostible do noso municipio e de Galicia no seu conxunto. O partido votará a favor desta moción e solicita a inclusión desta emenda para emitir este voto favorable, se o teñen en conta.
Tendo en conta que o canon eólico é un ingreso compensatorio de natureza extrafiscal segundo o artigo 9 da Lei do sector eólico de Galicia, o 100% do recadado no Fondo de Compensación Ambiental destinarase á conservación, reposición e restauración do medio ambiente, así como ás actuacións de compensación e reequilibrio ambiental e territorial das que serán principais beneficiarios os municipios afectados pola instalación dos parques eólicos. Sin máis. Outra vez teño que preguntar, eu non sei se Sí, en incorpora. principio aceptamos a incorporación. Moitas grazas. Ten agora a palabra o voceiro do Rianxo en Común. Boas tardes a todos. Bueno, neste momento hai 6 parques que teñen en marcha unha repotenciación en distintos puntos da comunidade. Estes parques pasarán de ter 271 a 41 aeroxeradores, pero manterán a mesma potencia. Pasarán a pagar un canon eólico de 125.000 euros, cando viñan pagando 1,6 millóns. Mantendo o canon actual, as empresas producen máis, pero van pagar menos. É necesario cambiar o canon, e que contamine pague, como pasa noutros casos, por exemplo, como na basura, non? Neste caso, o impacto no medio que teñen os xeradores que actualmente están instalados non ten que ver para nada cos novos xeradores que veñen. Quer decir, xa só a hora de instalalos como a hora de xerar potencia. As novas aspas, que poden alcanzar hasta 80 metros, teñen un barrido moi superior aos xeradores que hai na actualidade. E xa non falamos das zapatas, camiños que fai falta para traer semejantes obras para aquí. Entón, nós estamos, por suposto, a favor desta proposta. Evidentemente, un aeroxerador de 100 metros non pode pagar igual que un de 30. Moitas grazas. Pasamos entón a votar a proposta definitiva coa emenda do Partido Socialista. Votos a favor da mesma. Rianxo Común, BNG, Partido Socialista. Votos en contra, os do Partido Popular. O seguinte punto do orde do día é unha moción tamén do Grupo Municipal do BNG relativa á situación do idioma propio de Galiza e a adopción de medidas para a súa normalización. Ten a palabra o voceiro do grupo. Dende o BNG traemos esta moción ao pleno ante a preocupante situación do noso idioma. O dato é terrorífico. Os nenos e nenas de 5 a 14 anos non son quen de falar en galego. Un 33% dos nenos e nenas de 5 a 14 anos non son quen de falar en galego. Estamos vendo os resultados duns rapaces e rapazas formados nun sistema educativo que proíbe o galego en algunhas materias, ou fixa máximos. Este é o resultado da política lingüística aplicada polo Partido Popular na Xunta. A isto sumamos a exclusión do galego nos centros de lecer, infantís e xuvenís, nos xoguetes, no audiovisual, entre outros moitos ámbitos, e chegamos aos datos que chegamos. Por eso, dende o BNG, traemos ao Pleno de Rianxo para que tome os seguintes acordos. Reafirmamos na defensa da lingua galega, patrimonio colectivo de incalculável valor e no seu dereito inalienável a ser coñecida e usada pola poboación en calquera circunstancia e lugar, sen discriminación de ningún tipo. O Concello revisará a súa actuación en materia lingüística e adaptará o previsto legalmente, tendo en conta a súa condición de lingua propia de Galiza e ao establecido nos preceptos aprobados por unanimidade das forzas políticas, Lei de Normalización Lingüística de 1983 e o Plano Xeral de Normalización da Lingua Galega de 2004. O Pleno do Concello acorda adherirse á plataforma Queremos Galego, entidade social ampla conformada por colectivos de distintos ámbitos e por persoas a título individual, que nace da vontade de articular unha ampla resposta popular a prol da lingua galega, de defensa e afirmación dos usos públicos e dereitos lingüísticos xa garantidos pola actual legislación e da progresiva normalización naqueles espazos onde o idioma e de noso non goza aínda da presenza desexada. En coherencia con esa decisión, o Concello apoiará activamente as iniciativas sociais promovidas desde esta plataforma. Trasladar este acordo plenario ao Parlamento de Galiza, Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude e a plataforma Queremos Galego. Moi ben, moitas grazas. Ten agora a palabra o Partido Popular para iniciar o debate. Sí, moitas gracias. Bueno, como xa se comentou
en reunións previas, o tema da lingua non pode ser un debate político. A lingua é un ben que temos aquí, é un patrimonio galego de todos, e o PP apoia e apoiará sempre. E o BNG xa fixo por bandeira nas pasadas eleccións o tema da identidade lingüística, e, así lle foi tamén o resultado, aí o tiveron os galegos e galegas, falaron nas urnas e escolleron o modelo do Partido Popular. O apoio ao galego total e absoluto dentro do PP. Con respecto aos datos que se sacan da enquisa, tamén aquí unha serie de datos que tamén hai que mencionar e destacar. E, por exemplo, a lingua galega sigue a ter unha presenza social moi relevante, é a lingua cooficial maioritaria no territorio. 7 de cada 10 persoas comunícanse en galego, e só un 29,20% da poboación manifesta utilizar únicamente o castelán. Os datos avalan a política lingüística da Xunta ao refletir que o galego é o idioma cos niveis de competencia máis elevados en todas as comunidades autónomas con lingua cooficial. O 93,37% da poboación entende, case a totalidade. O 96,35% sábeo ler. O 94,62% sábeo falar. E o 84,35% sabe escribir. Coñecementos témolos. Ahora, a liberdade de cada unha persoa a utilizalo en unha serie de ámbitos ou en outros, pois eso é un poder que ten persoal cada usuario. E pode utilizar os seus coñecementos que os ten a Xunta daos nos colexios. A educación dos nenos non só depende da educación que se dá nos colexios, senón tamén na educación que se dá nas casas e no seu entorno. Entonces, a Xunta, estes datos corroboran que a poboación entende o galego, sabe ler, sabe falar e sabe escribir. Ora, depois, cada un é quen de utilizalo como mellor lle compete. As franxas por idade, compre destacar que en canto a enseñanza do galego aprenderon a falar a lingua na escola o 95,74% das persoas entre os 5 e 29 anos. Ademais, no tramo que vai entre os 15 aos 29 anos, a enquisa reflite que saben falar moito ou bastante o galego 84,52%. O sea, os datos están aí e a xente, o idioma non se está deixando de lado o idioma. Hai que ter un dato tamén que non nombrades, pero que tamén hai que terlo en conta. O aumento de castelán falantes recollidos na enquista está directamente influenciado pola chegada de novos galegos. O número de persoas non nacidas en Galicia aumentou en 115.000 persoas nos últimos 5 anos. Eso é un baremo bastante alto e eso condiciona tamén os resultados desta última enquisa. Somos conscientes desta nova realidade e por iso ofrécese máis de 100 cursos para estes novos colectivos. Estáse traballando xa en promulgar máis aínda o galego. Hai un pacto pola lingua e a Xunta celebra a boa disposición amosada por todos os grupos. Percibiuse unha actitude positiva e colaborativa dende un punto de partida sen liñas vermellas, en o cal se presentaron 5 puntos nos que xa se está traballando a día de hoxe. Estás traballando para potenciar máis aínda o galego. O primeiro punto é a renovación do Plan Xeral de Normalización Lingüística, coa creación de comisións de traballo antes de final de ano, con persoas recoñecido prestixio co obxectivo de consensuar esta actualización nos 15 meses. Segundo punto, estamos traballando en eso. Poñer en marcha 50 medidas inmediatas para impulsar o neofalantismo, aprendizaxe da cultura e idioma entre os nados fora de Galicia e fomentar o uso do galego no eido digital. Estamos tamén traballando neste terceiro punto, iniciar unha senda de crecemento do financiamento de políticas de impulso á lingua.
É moi importante ter uns presupostos aprobados en tempo e forma, e a Xunta tenos, e vais a aprobar un novo presuposto para o ano 2025 en tempo e forma e con un aumento da partida presupostaria para estas partidas de promoción do galego. Un cuarto punto, situar a CRTVG como catalizadora da lingua, favorecendo produtos audiovisuais en galego. Estáse traballando xa neso. E tomar as recomendacións para Galicia da Carta Europea das Linguas Minoritarias como folla de ruta. Tamén se está traballando neso. O sea que, dende o Partido Popular, estáse traballando e non nos esquecemos do galego e fomentamos o galego. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o Partido Socialista. Disculpe, encenda o micro, por favor. Perdón. O PSOE de Rianxo reivindica, como dixen, o galego como un signo de identidade e exixe compromisos reais para a súa promoción. O idioma galego é, sen dúbida, o sinal máis profundo da nosa cultura. Como dixo Castelao recentemente, recoñecido como o primeiro presidente de Galicia, se ainda somos galegos é por obra e gracia do idioma. Estas palabras cargadas de verdade lembranos que a nosa lingua é o núcleo do que somos, o vínculo que une a nosa historia, tradicións e futuro como pobo. Por iso, dende o PSOE de Rianxo, destacamos a necesidade de que, dende as institucións, se implementen medidas reais e efectivas para a promoción e protección do galego. A nivel municipal é imprescindible desenvolver accións que impulsen en todos os ámbitos, educativo, cultural, administrativo e social. Ademais, instamos á Xunta de Galicia a avanzar con maior determinación en políticas que garantan o uso e aprendizaxe e valoración do galego en todo o territorio. O galego non só é un idioma, é a nosa memoria, a nosa ferramenta para expresar quenes somos e como entendemos o mundo. Apostar por el non só é unha obrigación cultural ou legal, senón un deber moral cara ás xeracións presentes e futuras. Dende o noso grupo seguiremos traballando para que Rianxo sexa un exemplo de compromiso coa lingua e coa nosa identidade. A colación da exposición que fixo o Partido Popular, quería dicir que eses tantos porcentos que din non son novos, a xente coñece o galego, sabe escribir, entende-o, o problema é que non o fala. E quizáis haxa como unha, digamos, unha etiqueta para quen fala o galego. Quizáis haxa que traballar nesas políticas reais nas que acabamos de incidir para que esas etiquetas no siglo no que estamos se acaben, e moitas veces hai que predicar co exemplo. Non moitas veces desde este goberno da Xunta se fai así. Entón, por iso falamos de políticas reais. É verdade que estes datos non son novos, sempre foron así. A maioría da xente que é daqui, galega, nace en Galicia, sabe por que se dá dende pequenos na escola, o escoita, e demais. O problema é que no ámbito social non se fala. Hai que preguntar ás veces o porqué. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten agora a palabra a voceira de Rianxo en Común. Grazas, señor alcalde, boas tardes a todos e a todas. Antes de nada, quería pedir desculpas por non haber chegado ao inicio da sesión. En canto ao tema a tratar, a principal conclusión dos datos de uso e coñecemento do galego actualizados polo Instituto Galego de Estatística fai unhas semanas é que o castelán é a lingua predominante en Galicia hoxe en día. É dicir, a porcentaxe de poboación que fala sempre en castelán ou máis castelán que galego supera o 50%, mentres que quen di falar a cotío só ou máis en galego cae ata o 45%. Se botamos a vista atrás e ollamos para os datos, a situación pasa de alarmante a catastrófica e prevé que para o galego un final próximo se non actuamos para remedialo. Cando o Instituto Galego de Estatística preguntou polo uso e coñecemento do galego no 2003, primeiro ano no que se fixo este estudo, en toda a poboación maior de 30 anos
era quen usaba sempre ou máis o galego e era máis da metade do total. 20 anos despois, o galego só é minoritario entre maiores de 50 anos, e aínda así é menos que daquela, 21 puntos menos entre quen teñen 50 e 64 anos e case 14 menos entre maiores de 65. Estas caídas son, en todo caso, inferiores á que se rexistra no grupo máis novo, o da infancia e adolescencia, de entre 5 e 14 anos. No ano 2003 xa era o grupo no que o galego tiña menos peso, pero quen falaba sempre ou máis en galego era case o 40% do total e agora apenas pasa do 16%, un retroceso de máis de 24 puntos. Así as cousas, se a tendencia non se revirte, nun par de décadas probablemente deixará de haber galego-falantes menores de 15 anos e a decadencia da nosa lingua será xa irreversible. Esta realidade interpela aos promotores das políticas gubernamentais vixentes nas últimas décadas e tamén constitúen un motivo de reflexión para todas as organizacións e persoas que desexamos outro futuro diferente ao preocupante esmorecemento do noso idioma. Polo tanto, desde o Grupo Municipal de Rianxo en Común, imos a apoiar esta proposta. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación da proposta con eses acordos formulados. Votos a favor. Partido Socialista, BNG, Grupo de Goberno. Abstencións. Votos en contra do Partido Popular. Ben, antes de seguir, o Partido Socialista puxo un conocemento desta presidencia a intención de formular 3 mocións de urxencia, non sei se mantén esa intención. Bueno, en todo caso, adiantolles o voto contrario do Grupo de Goberno e, ademais, teño que dicirlles que desde esta presidencia non me parece favorable o proceder co debate das mocións, en tanto que veñen reclamando precisamente dentro do seu grupo o establecemento dun criterio a respecto desa situación, e son precisamente o grupo o que utiliza ese criterio a beneficio propio. É dicir, no pleno de setembro, en sesión plenaria, afeouse a presidencia a non sometemento ás comisión informativa previa das mocións presentadas polo grupo. No pleno correspondente ao mes de outubro solicitouse que as mocións presentadas polo Partido Socialista foran debatidas nas comisións informativas previas. No pleno ou nas comisións relativas ao pleno de novembro non se incluiu ningún asunto por parte do grupo, incluíse a posteriori cando hai outros grupos que fan ese traballo con antelación e para que vayan as comisións. Por tanto, entendemos que hai que efectivamente ter todos unhas regras de xogo común, se non se poden utilizar os criterios propios según vai ao vento. Por tanto, esa é a percepción da presidencia e, ademais, como lles dixen, ese vai ser o sentido do grupo. En todo caso, formule Bueno, teño aquí os textos, o enunciado das propostas. Para cada unha delas, formule, defenda ou argumente a urxencia da mesma moi brevemente e despois vótase a inclusión na orden do día por parte dos distintos grupos, non? Perdón, entendo a urxencia das tres, non de cada unha. Tenden que defender a urxencia de cada unha por separado e vótase cada unha por separado, non as tres en conxunto. Deixame pasar o título. Bueno, Primeira dela, moción do Grupo Municipal Socialista de Rianxo para instar ao Goberno Municipal a impulsar unha campaña de bonos municipais de apoio ao comercio local. Insisto, defenda brevemente a urxencia. Bueno, polo que estou vendo aquí, eso de que non estaban en plazo entro en dúbidas. Presentáronse o domingo á tarde. Efectivamente, as comisións estaban convocadas dende polo menos 3 días antes. Perdón, dixo de violencia de xénero. Moción do Grupo Municipal Socialista de Rianxo para instar ao Goberno Municipal a impulsar unha campaña de bonos municipais de apoio ao comercio local. Vale, defendemos a urxencia porque consideramos que esta moción é un incentivo para esa época do ano onde as ventas xeralmente son baixas.
Simplemente queríamos impulsar unha campaña para apoiar o comercio local. Vimos que este pleno era o momento para poder leválo, xa que o seguinte pleno vai dar a finales de xaneiro. Se queremos querer impulsar axudar ao comercio local nesta época de baixura, pareceu-nos acertado levar esta moción no día de hoxe. Moi ben, moitas grazas. Votamos entón a inclusión. Nos queremos explicar o noso sentido do noso voto. Moi ben. Poño brevemente, se fai favor tamén. Sí. Bueno, nos vamos votar en contra da urxencia das 3 mocións propostas tamén, porque, bueno, tamén entendemos que se está facendo un uso abusivo e reiterado desta urxencia, e entendemos que todos os grupos temos que facer o esforzo en presentar en tempo e forma as mocións para que estas poidan ir á comisión, para que nos teñamos a documentación con tempo suficiente para estudar as propostas e para que poidamos chegar a un acordo o máis sensato e estudiado posible. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación da inclusión ou non na orde do día das propostas. Votos a favor? As do Partido Socialista. Votos en contra? Grupo do Goberno, BNG, Partido Popular. A seguinte moción relativa ao 25 de novembro, unha vez máis, defende a ausencia. Non vou facer ninguna alegación máis de ninguna das dúas mocións. Moi ben. Votos a favor da inclusión na orden do día. As do Partido Socialista, votos en contra. Rianxo en Común, BNG e Partido Popular. E a seguinte, moción do Grupo Municipal Socialista de Rianxo para a inclusión de obras prioritarias no post 2025 da Diputación da Coruña. Votos a favor da inclusión. Partido Socialista, votos en contra. BNG, Partido Popular e Rianxo en Común. Pasamos ahora ao último punto, como sempre, rojos e preguntas. Ten a palabra o BNG. Moitas gracias. Bueno, en relación con este último punto, nos facemos un rojo con respecto ao regulamento do propio pleno. Rogamos que se convoque unha reunión de portavoces ou ben unha reunión da comisión pertinente para abordar este regulamento e que por fin se chegue a un acordo para que se sigan os tempos tanto por parte dos grupos municipais que estamos na oposición presentando as mocións en tempo, como por parte do grupo de goberno, convocando as comisións antes dos plenos, que xa pasou nalgúnha ocasión que non se convocaron, e que se convoquen en tempo. Entón, este é o rojo que temos. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o Partido Popular. Sí, moitas gracias. Bueno, vamos a enumerar aquí unha serie de rogos e preguntas. Empezamos en Lustres, na entrada da Sella Lustres. Hai un terraplén que é perigoso, un estreitamento. Constanos que foi visto polo Concelleiro de Obras xunto á casa de Pepe electricista. Bueno, pedimos que se solucione canto antes polo perigo existente. É un terraplén aí que, bueno, cando coinciden dous vehículos ten que maniobrar e, bueno, hai perigo de que vayan abaixo. Retomamos temas xa preguntados que nos está dando a atención debida. Baldosas levantadas na calle, na praza da Manuela e anexos. Rogamos que se solucionen canto antes. Nesa mesma liña, tamén no paseo marítimo, xa se preguntaran noutras ocasións anteriores polo mal estado do pavimento. Hai lousas levantadas, en algunhas faltan tamén as lousas, estes días así de chuvia tal, acumulan agua, a xente pisas e mollase, bueno, hai que meter man a eso, bueno, rogaría que se solucione canto antes as fallas do pavimento. Tamén quería volver a preguntar como está o tema da falla dos contenedores na zona de Rianxiño, da urbanización ali de Rianxiño. Preguntárase no pleno anterior, supoño que miraríades algo, viríades deficiencias,
bueno, si se van a solventar ou non, como está tamén se... Tamén se pideu en plenos anteriores vou especificar mellor. Solicitouse a Elecnor a restitución dos danos ocasionados no camiño a orixe. Comentouse no pleno anterior tamén que nunhas obras de reparación dunhas liñas eléctricas, a empresa Elecnor fixo unha desfeita ali no camiño a orixe, entonces queria saber se se solicitara ou se está pendiente. Tamén tema de aceras que son críticas en todo o xuntamento. Pediríamos tamén que se revisaran as aceras por mal estado no que se atopan no centro de saúde de Rianxo, na rúa que vai para o instituto e na zona da Martela en xeral. Hai unha deficiencia moi grave do pavimento, entón rogaríamos e pregamos que se doten de medios económicos e de personal para solventar esa situación. Outro tema que sempre traemos aquí a colación e sempre preguntamos, o tema do alumbrado en xeral do núcleo do casco de Rianxo. Do Rianxo, as parroquias tamén, algúns tamén é deficitario, pero o tema do alumbrado nos parques infantís é acuciante que se doten dun alumbrado axeitado tanto no Parque da Martela como do Parque do Campo da Riba. E, o invernos aquí en Galicia sabemos como son largos, que é unha pena que non se poida aproveitar o espacio de lecer dos nenos para sacarse proveito e que disfruten. Outro tema que pregunto, a caseta dos socorristas da praia po ano que ven van ter dotación de caseta propia ou non? Van a estar outro ano así con sillas aí a intemperie? Esperemos que agora que hai un presuposto aprobado e que haxa recursos para solucionar ese tema. Tamén quería preguntar, eu sei que a concelleira Ana en algunhas intervencións polas parroquias comentou cos veciños se tiña necesidades ou se estaban interesados en talleres de memoria quería saber se constanos que varios veciños se anotaron ou mostraron interés por eses talleres de memoria, entón quería saber se se encauzou, se está encamiñado, se van a facer, se non se fixeron, porque non se fixeron. Moitas gracias. Moitas grazas, Partido Socialista. Creo que lle remitimos dúas preguntas por escrito. Fórmulas en calquer caso. Fórmulas, en relación ás obras realizadas no campo municipal de Vilas, concretamente nas luminarias que xa solicitou o Partido Socialista de Rianxo nun pleno, a súa execución mediante exposición de rogo a unha demanda do clube, gustaríanos coñecer o trámite administrativo seguido para a súa execución. Podería informar tamén e indicarnos o importe total das actuacións desta intervención, o detalle dos traballos realizados e as partidas orzamentarias con cargo ás que se destinaron os fondos para cubrir esta obra. Outra pregunta que temos é como están as obras de Brión, o Porrón e o Bosque. Que obras? Están asfaltando, hai obras nestes tres lugares, queremos saber o estado delas. En Brión hai unha obra na carretera xeral. Mencionou tres. Porrón non se está actuando, no Bosque tampouco. Pois temos a pasarela que hai no Porrón. Non se fixo unha actuación aí.
En canto aos robos, rogaríamos que teñan ben a considerar o cambiar o sistema de proposta na Devesa e a Marquesa con respecto ás intervencións que se queren facer ali, evitar que a veciñaza pague 1.500 euros e buscar outras alternativas de inversión. Rogamos tamén que acaben a obra do lugar do Cocón en Asados, na zona de Radio Rianxo. O asfaltado e a canalización da auga dende arriba para anchear a pista, que ahora mismo está, creemos, sen rematar. Nada máis. Vou intentar contestarche. A obra en Radio Rianxo está rematada. Bueno, en Radio Rianxo non, toda a estrada que vai dende a Laxe ata Monte Grande rematouse, actuouse no marco dunha subvención, está rematada a obra, está xustificada a subvención, vamos, si é esa a pregunta. Ali queda unha segunda fase, non no marco desta actuación, sino no marco dunha obra que temos que facer en algún momento, que é completar a rede de saneamento dende ali ata a zona de Monte Grande. Eso non está feito na altura, pero tampouco non tiñamos capacidade de afrontalo no marco do asfaltado que se levou a cabo. O asfaltado que se levou a cabo, non sei de memoria, estamos falando dunha actuación de alrededor dos 60.000 euros, dos cales o 20% puxo o Consello, pero non había capacidade para facer unha inversión maior e dotar tamén de rede de abastecemento, de rede de pluviais, o tramo da localización mencionado cara ao Monte Grande, que sería o adecuado, non cabe duda, pero estaríamos que estar falando do doble ou do triple de investimento, entón, bueno, as cousas hai que ir facendo pouco a pouco, non? Non sei a que se refire no que mencionaba dun sistema proposto de 1.500 euros aos veciños. A ningún veciño se lle pide 1.500 euros para nada, polo menos que eu teña conocemento. Entón, non sei exactamente a que se refire. Pola localización que menciona, o que se está... Pasaremos yo por escrito. Agradezo pola localización que menciona, a actuación que se está valorando recentemente é a dotación de rede de abastecemento de auga, tanto na zona de Devesa como na zona de Marquesa, e ademais sinto yo de comunicar, cando se fan actuacións deste sentido, os veciños teñen que afrontar tanto o gasto da acometida para conectarse como a tasa por darse de alta, que será un gasto, bueno, máis ou menos elevado, depende, pero é un gasto que os veciños teñen que acometer, máis alá dos traballos de dotación da rede xeral que asume o Consello, pero agora mesmo estáse desenvolvendo unha actuación en Quintáns e os veciños para conectarse ás redes abonan unha cantidade de en torno a 600-700 euros para que lle fajan ese traballo de acometida e despois a maiores o importe correspondente á tasa. En todos os sitios se fai, se fixo e se fará, quero dicir, os veciños teñen que afrontar unha cantidade relativa a esas actuacións. Comentaba esas obras, insisto, as obras estuvense facendo unhas actuacións de pavimentado en Brión que faltan completar porque en paralelo estaban unha comercializadora de enerxía estaba facendo un traballo de modificación de rede, entón estábamos esperando que remataran para despois asfaltar e que non houbera problemas nese sentido, pero na zona do bosque, que hasta onde eu sei non estamos levando a cabo ningún tipo de intervención, e na zona do Porrón, hasta onde eu sei, tampouco estamos levando a cabo ningún tipo de intervención nesta altura. Mencionaba tamén unhas obras en Vilas, non sei se poden calificar de obras, no campo municipal de Vilas o que se fixo foi cambiar uns focos, que había unha serie de focos que estaban podres directamente, estaban podres por detrás, tiñan a parte da traseira completamente desfeita, entón cada vez que chovía, ou cada vez que chove, a auga facía saltar toda a luz, xa non só no campo, senón incluso en toda a zona. E, de feito, aquilo podía supoñer un perigo para a seguridade, porque poderemos enfrontar
algún tipo de cortocircuito en determinado momento e demais. Por eso se fixeron os cambios de focos, que pode intentar relatar con detalle o importe dos mismos e demais, pero como cando pues, comentaba o Partido Popular a necesidade de afrontar cambios no alumeado, cando unha farola está rota ou cai, pois vai, cámbiase e xa está. Tampouco non se fai moito máis trámite que ese. Ou non sei, outro día, o día de temporal, pois en determinados sitios que eran eucaliptos, en riba de postes da luz, que romperon o cable, que a farola, foi salía e cambiouse. Efectivamente, supoñerá un gasto, pero actúase o máis rápido posible, sobre todo nesas cuestións que poden supoñer un perigo para as persoas usuarias das instalacións, actúase a maior brevedade posible para evitar daños maiores, xa non só na instalación, insisto, senón nas persoas que as utilizan, non? Falábanse dos talleres de memoria, que, bueno, hai que diferenciar, quero dizer, a día de hoxe estáse prestando talleres de memoria en distintas parroquias que son prestados directamente polo Consello, por traballadores municipais. En paralelo, fanse outras actuacións que teñen que ver con bueno, tamén talleres de memoria, talleres de envellecemento activo, que hasta ahora estábase desenvolvendo só en Rianxo, no Liceo Marítimo. Xurdiu a proposta de espallar estes talleres a outras parroquias. Non son desenvolvidos polo Consello, son desenvolvidos por a Gadea, pola mesma persoal que o desenvolve aquí en Rianxo, pero require a constitución dun grupo mínimo de persoas para que eles tamén lles compense un pouco ese traballo. Entón, foi xurdindo interés en distintas parroquias nas que o comentamos, vaise dando ese seguimento, pero require ese grupo mínimo para poder levar a cabo os talleres, o cual que se require tamén aquí, non? Entón, no momento no que haxa ese grupo mínimo, pois, pola nosa intención non quedará, porque, bueno, para eso nos unha oferta importante para prestar en distintas parroquias, non? Bueno, esperamos non só contar con casetas, senón contar con socorristas tamén o ano que ven, igual que este ano. Acollerémonos seguramente non, acollerémonos a liña de axudas que convoca a Xunta de Galicia. Espero que as convoque tamén, e espero que as convoque un pouquiño antes que o ano pasado para permitir planificar mellor esas praxes. Eso non quita que sexamos xa previsores. Esas praxes e demais, entón, bueno, esperamos contar xa non só co servicio do ano pasado, senón poder incrementalo e efectivamente dotalo de todo canto se require, non? Bueno, comentaba xa o tema do alumeado, ademais está previsto inmediatamente non só facer unha pequena actuación en algún dos parques, en particular no parque do Campo da Riba, e ademais poñeremos uns focos para solventar esa situación que efectivamente estes días que están un pouco soleados ou incluso de calor, algúns días destes, pois é unha pena que a partir de determinada hora non se poida empregar o parque por falta de luz, non? Falase tamén do tema das beirarrúas. Efectivamente, temos un traballo importante por facer en todas as beirarrúas, particularmente da vila, pero se vamos máis alá tamén nas parroquias o estado das mesmas é mellorable, francamente, pero, como comentaba antes, con outras cousas, o que compre ir pouco a pouco, non? Prevemos que moi probablemente para a semana, se o tempo permite, nesa beirarrúa mencionada se faga unha pequena actuación para cambiar todas as baldosas do frente do centro de saúde e de poñer un pavimento novo, porque está todo destruído, van provocando caídas, resbalóns, etc. Entón cambiaremos ese tramo, un tramo pequeno en relación ao conxunto da urbanización, pero, bueno, un tramo quedará resolto e para o ano outro cacho, e para o ano outro cacho, e así pouco a pouco ir abordando a totalidade desas e de outras zonas, non? Efectivamente, comentouse, bueno, solicitouse preguntouse de entrada para seguir os casos oportunos por eses danos que se produxeron aí na zona da Vacarisa. Daremos seguimento a esa cuestión, e ademais tamén no camiño provocou danos á empresa, tamén provocou danos á auga, venos provocando dende fai moito tempo. Falo da auga da chuvia, dos temporais, cando chove moito, a ver se tamén, sobre todo pensando na
na primavera, na zona de máis afluencia, tamén podemos aí facer alguma pequena actuación para tapar os buratos máis profundos que a auga ven xerando, non? E ademais, sí, efectivamente, tamén, creo que a última que me quedaba das preguntas, dos rojos tomamos nota e dámoslle o trámite correspondente das preguntas que daban relativo aos colectores de Rianxiño, que efectivamente hai varios colectores que están pendientes de vir, sobre todo de recollida de plásticos e demais. Entón, cando nos cheguen eses colectores novos, faremos aí, seguindo un pouco as zonas que temos identificado, tanto que hai que cambialos porque están en mal estado, como outras zonas nas que se pediron e que contrastado coa empresa que fai a recollida non supón un desvío importante, pois colocar algún máis. Así creo que contesto a todo. Non sei se do público alguén quere formular algunha pregunta. Sí. Non sabemos por que non quere reunirse con nós. Como repite, por favor? Presentamos unha proposta o día 30 de agosto á alcaldía para reunirnos con vostede e non nos contestou. Non tiña conocemento. Pois entrou por registro. E máis, o tenente alcalde sí que ten conocemento. Despois, cando ustedes fan referencia ás comisións, dentro do que é a organización das propias comisións, todavía non hai comisión polo centro de día. Non entendo por que a oposición non a pide tamén. A nos fainos falta, moita falta o centro de día, e queremos saber como están as xestións. Tamén decir que a remodelación dos pasos das persoas maiores non son suficientes, teñen un peralte demasiado elevado e todavía estamos esperando para que poidamos acceder ao ascensor do propio Concello, que non funciona. A adaptabilidade da piscina municipal marcou unha rapaza que ten ela desde fai 20 anos, non pode seguir utilizando a piscina porque nas duchas non hai onde asirse. Entón, xa fixo ese pedimento, o que pasa que agora subir e pedilo aquí é un pouco difícil porque non funciona o ascensor. Todavía sigue sin funcionar o ascensor. Relativo ás persoas vulnerables, xa se nos volveu a preguntar por parte de Ana o nombre da persona, Lourdes. Está recollido, ademais, nun acta policial. Aí veñen todos os datos. Se queren facer algo, pois poden botar man deso. Despois, con relación á Pedreira, na Pedreira teñen vostedes unha nave que rebosa silvas por fora. Rebosa silvas por fora na nave do Concello, na Pedreira. Na calle da Fonte solamente podemos pasar con silla de rodas na parte de abaixo, no lateral, porque a da Fonte non podemos porque hai unha cristalera ali que esvaramos e miña nai xa tuvo puntos nun codo por culpa deso. Entonces é moi perigoso. Ti saberá a longueira que tes ali unha casa. Entonces, eso é unha máquina de matar. Hai que, de alguna maneira, modificar ese paso. Nadie pasa por aí por eso. E que a silla de rodas a non sería máis doado pasar por esa calle. Por esa calle que non se pode pasar porque hai unha cristalera. Non entendemos moito. Tamén hai uns baches ali. Aquí diante do Concello tedes unha das bases que sujeta estes banderíns que están aquí, das banderolas. Unha das bases ten o tornillo floxo, xa yo dixen ao tenente alcalde. A base, que é un trozo de pedra, tamén se move, co cual podería vir abaixo con ventolera. Todavía está aí, sin, polo menos, atornillar e sin fixar. E despois as barreiras dos accidentes que hubo, morreron 13 personas, sabedes, afogadas aquí, por non haber barreira cara ao mar, perdón. Por non haber barreira cara ao mar. Entón, non viría mal ter unha barreira. Con relación á xente que vai a Santiago, lévalles 3 horas ir e 3 horas volver para facer diálisis 3 veces á semana. A diálisis son 4 horas.
e ir e vir son 6 horas. Se houbera alguna maneira de que o Concello concertara un transporte que realmente lle fixera máis doado ese paso, pois estaría ben. Porque teñen que ir aldea por aldea recollendo xente. O mesmo pasa cos que van a Dodro por o centro de día. Lles leva hora e media ir e hora e media voltar. 3 horas. Se houbera alguna maneira de facer máis doada ese sufrimento, o sea, que restar sufrimento, con relación aos parques infantís, bueno, non cabe palabras decir no estado en que están. Dá noxo. Sabedes que temos un campeón de Europa en capoeira aquí. Fai falta axudalo. E do resto, nada máis. Nós estamos pasando por a bueno, eu vou por a collo todos os días o autobús ao meu traballo, está con un trozo de cristal así para caernos encima e facernos unha escabechina. Pero bueno, esperemos que pase para que se poida facer algo. Ted en conta que antes de chegar á Ponte de Té hai un sumideiro no medio da calzada, no medio non, hacia un lateral dereito, que o día menos pensado, alguén vai a meter por aí o coche e vai haber unha desfeita. Teñevos que decir que na estrada houve un accidente así e matou a 2 personas, que a mesma situación. E máis nada, non seguimos esperando por esa reunión, seguimos esperando por o centro de día, por a participación ciudadana, por a transparencia e porque tamén aquí o que é todos os partidos apoyen a que teñamos centro de día en Rianxo dunha vez. Nada máis. Moi ben, moitas grazas. Trato de concertar esa xuntanza a maior brevedade posible e podemos abordar eses e outros asuntos con detalle. Con isto damos a sesión por concluída.